xa visto. O xuiz. Ben sabedes do meu carácter conciliador, de home de paz. Se por min fose non había guerra ninguna no mundo. Ninguna. Bueno, a nosa contra a choupana, sí, pero ninguna máis. Dice nada con porco, Como que porco teu? Será con todos, somos un equipo. Que equipo? Que equipo nin que equipo? Se a partida gañei na eu. Como que gañaches tío? Se tú te xogas en parella. Home, por votar a los tres cantiñas, que votar o Marulo. Botella gañamos. Excusa atrás, excusa. Veña. Un porco de meu se está. Pero macho, tío, escoites, dille algo, carallo. Quino. O rei Salomón, o das minas do rei Salomón, tivo un dilema similar. Dúas mulleres pelexaban por un rapaz. As dúas dicían que era seu. E o rei Salomón decidiu cortalo pola metade para así averiguar de quen era o rapaz. Quieto, chiquitín, quieto. A ver, señores, imos facer o seguinte. Vou cortar o porco á metade e quedades cada un da súa metade. Como os parece? E a quen lle toca a cachorro, Pois só que nin lle tocan os xamos, que tan burro es, cara. Porque non sei eu que parte preferir. Nin eu, porque a mí os amos gustan. Agora, as orellas e o fuciño... Por non falar das uñiñas de diante. É que filicua... Quietos, bastaían. E ainda que non está ben que eu o diga, aquí foi onde superei a todo un rei Salomón. Ollo comigo, mirade. A ver, xa sei. En vez de cortalo á metade pola barriga, vou no cortar de arriba a baixo. A ver, a un corte, vai ser un corte fino, tranquilo. E así cada un, ao cortalo así, ao longo podedes ter unha orella, un lacón e un xamón. Moncho, teche que decir que o teu sentido de xustiza e a tua imaginación a dar un veredicto xusto, a verdad, deixoume abraiado. Creo que falo polos dous. Eu non nos digo eu. A clave foi a palabra veredicto, que é o que fan os xuíces. Moncho, tesme que axudar. Estamos nun punto morto do que non hai forma de sair. Eu farei o que vostede diga, don Anselmo, faltaría máis. Non, esta vez non. Mamá decataríase. Non é tan imbécil como a ti. Claro, pasáraseme ese detalle. Tes que ser imparcial. Dixéronme que no Pusca estiveches unha actuación acertadísima. Grazas, don Anselmo, grazas. A ver, de que se trata logo ese preito que ten vostede con dona Hortensia? É unha cuestión moi peliaguda, delicadísima. Diredes vos, algo enraizado na historia familiar, non? Tipo Falcon Crest ou Sálvame da Luz. Pois non. A vida disoluta do meu fillo está a comprometer a salvación da súa alma e amenazando o meu ingreso ao reino dos ceos. E iso sí que non, Así que a partir de agora, nada de festas, nada de sair pola noite e moito de recollemento monacal. A ver, mamá, tes que comprender que entre ti e máis eu hai toda unha xeración. Correcto. Pero os dous poden ir ao inferno. Exacto, Anselmito, exacto. Escoita este home. De acordo. A ver que dis, Moncho. Ben, estamos ante un caso complexo. Dun lado non queremos que dona Hortensia arda no inferno por descoidar o seu fillo. E do outro, non queremos que don Anselmo sexa infeliz nesta vida, a única que ten, por outra parte. Exceptuando a vida eterna. En efecto, señor, vexo que estamos na mesma sintonía. De acordo. Entón, que podemos facer? Ben, eu penso que, dona Hortensia, vostede debe ordenarlle ao seu fillo que leve unha vida honorable, e se non o fai, alá el. Claro, o libre albedrío. E vostede, don Anselmo, debe acatar e escoitar as decisións de súa nai e respetalas. Pero podo sair. Claro que sí. Un fai que fai e outro fai que di. E así, todos contentos e libres do inferno. Que lles parece? Pero este home está iluminado polo Espírito Santo. Farás como vostede di, señor xuiz. Como pasa sempre, a partir de que as altas esferas eloxian o traballo de alguén, as clases populares van de cabezas detrás. Sí, amigos, xa son o xuiz titular de Lameiro. Pois sí. Parece que pesa 1 kilo cando levas 800 gramos. Debe estar mala báscula, Señoras, por favor, silencio ou mando desaloxar a sala. Como vas desaloxar a miña tenda, Paspán? Protesta denegada, Carmucha. Silencio. A ver, o caso está claro. E ten solución. A báscula de Carmucha está trucada.
Pero, aínda así, as patacas de Carmucha son máis baratas que nas superficies multinacionais. Polo que, aínda que non moi ético, non me parece máis grave a trucaxe da báscula de Carmucha cos prezos inflados das multinacionais da alimentación. Así que declaro a Carmucha inocente dos cargos que se lle imputan. Sempre, eso sí, sempre que avise con antelación de que na súa báscula os 800 gramos pesan 1 kilo. Grazas, Monchiño. Contigo chegou a xustiza hasta o lado do mundo. Anda. Toma, levaos. No, Carmucha, non cobro polo meu traballo. Pero non sei se as parvo, que son da horta. Que non, Carmucha, por favor. E ollo, non sigas por aí, porque isto pode supoñer intento de suborno. Unha cousa é que eu sexa un xuiz estrela, que o son. E outra moi diferente é que sexa un corrupto. Eso nunca. O pobo de Llameiro contra Lino, o carteiro. Pero que comedia esta, Moncho? Non podemos falar na de Pusca. O banquillo, acusado. Banquillo. Enviei unha citación xudicial Lino Carteiro porque hai certo descontento coa súa teima de mexar nas mimosas da xente. Iso non vai cambiar agora. Levo anos con este sistema de desafogue e non vou cambiarlo agora. Silencio. Iso terá que decidilo a xustiza. Pero antes quero lle facer unha pregunta. Onde vai o seu carro das cartas? Vai afora, por? Porque agora mesmo está Maruxa do Boleiro mexando por riba dele, para que aprenda. Que como? Maruxa! No carro! Maruxa! Maruxa! Ollo por ollo e dente por dente. Ás veces xustiza moderna e outras veces xustiza clásica. O caso é que a miña zona de home de lei chegou a Choupana e reclamáronme para resolver o dilema legal máis antigo desta parte do mundo. De quen é o río Regato? De Lameiro ou da Choupana? Ah? O río Regato é noso, Moncho, e non hai nada máis que falar. Na Choupana din que é deles, por eso enviaron esta documentación. Esa documentación, sabes o que fago con esa documentación? Sabes o que fago con esta documentación? Esto fago con documentación. Isto fago con documentación. Mira, por favor, mira, que estás manipulando probas. Manipularei o que me dé a gana. Unha cousa é a xustiza, e outra moito máis importante, pero moitísimo máis importante, é o sagrado nome de Lameiro. Así que mira ben o que faz, Moncho. Que tanta presión ten a xudicatura. Ainda así, preparei o caso a fondo a conciencia e planteime o día do xuizo disposto a ditar sentencia. E, despois de estudar a documentación presentada, o veredicto está tomado. Por veña, dalle xa que aprenden estes choupañentos. Cal é a lei de Lameiro? Silencio, por favor, silencio na sala. Grazas. No caso da Choupana contra Lameiro pola propiedade das ribeiras do río Regato, este tribunal falla que a ribeira que linda co concello de Lameiro é de Lameiro. Silencio na sala! E a ribeira que linda co concello da Choupana é da Choupana. ¿Pero qué estás diciendo? Ti estás mal da cabeza, ¿qué se pasa? Estás diciendo que a mitad do río Regato da Choupana. A ver, segundo a documentación presentada. Pero que documentación presentada, carallo, cara. Ti pensas que o río Regato é como un porco que se pode partir á mitad ou que? O que había que abrirte aquí, carallo. Pero sempre se pode interpoñer. Ya corre, cariño. Picharías con chave, non? Hai que pagar as luces todas. Kevin, onde vai? Kevin está con eles. Está de parte dos que queren lincharte. E non me extraña. Mira que darlle razón aos choupañentos. Eu non fixen tal, Elvira. A ribeira do río que dá para eles é deles. Non vexeu que sexa tanta barbaridade. Ai, non. Non é. Bañarnos na mesma auga que eles, non é, non. E beber a mesma auga que os choupañentos, non é. Mira, o río Regato é de Lameiro e non se fale máis. A ver, Elvira, por favor, un pouco de calma, vale? Eu actuei en conciencia, non guiado pola histeria. Así que son unha histérica, non? Son unha histérica. Ai, pois sabes que che digo? Que eu tamén vou actuar guiada pola miña conciencia. E sabes o que me pide a miña conciencia, Moncho? Sabes? Ni idea. Pois vou che ensinar, non te preocupes. Espera, home. Pasade! Está aí, agachado con unha garrafa!
Viñan con antorchas e con forcadas, como os labregos que perseguían a Frankenstein, criaturiña. Se non chego a renunciar ali mesmo á miña condición de xuiz, afórcanme, bueno, carallo. Agora son un ex-xuiz, como a Garzón. O legítimo, Baltasar.